Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo. No programa desta semana coñeceremos ao mariñeiro e divulgador Rogelio Queiruga, que suma xa máis de 100.000 seguidores nas redes sociais. Tamén estaremos coa cantante Marieta e afondaremos no traballo que desenvolve a Asociación Amigos con Persoas con Discapacidade Intelectual. Ademais, estaremos na Feira do Polvo de Porto do Son, na Festa do Pan de Ribadumia ou na do Cabalo de Meis. Benvidos e benvidas ao Verán Verán. Comezamos. Antes de nada, imos desconectar un chisco marchando a un chiringuito, e non a un chiringuito calquera. Aquí no Concello de Sanxenxo temos o Terraza Corsario que conta cun solete da guía Repsol. As súas vistas privilexiadas e, por suposto, a súa comida caseira cativan a todo o mundo. Pois é a miña primeira vez, a verdade que gustoume moito, as vistas son maravillosas, a música, a paz, a comida, todo moi ben. Muy bonita, muy bonita. Me la recomienda ella porque ella es de aquí y preciosa, las vistas son espectaculares. La vista, que es espectacular y maravillosa, y el ambiente, eso, la situación y la comida, que está riquísima. Buah, las vistas, la playa súper cristalina, está congelada el agua, pero el agua súper cristalina, muy bonita, muy bonita. Y todo verde también. La verdad es que está increíble, tiene unas vistas espectaculares y con el tiempo la verdad es que se agradece. Reconoce o Rolete por o sitio que estamos privilegiado, por todo o trato cariño que damos a xente, por todo. Eu penso que é un reconocimiento ao traballo de... Pois xa levamos con este negocio 15 anos, non en esta zona, pero bueno, sí en outros lugares. Eu creo que é un reconocimiento ao traballo, sobre todo. Desde aquí o que podes ver é unha posta de sol impresionante. A posta de sol colócase ali entre a punta de San Vicente e a isla de Sálvora e todo o mundo queda alucinado. Non temos nada que envidiar ao sur. Pois mira, ofrecemos ao público o mellor que podemos, con cariño todo, con comida tipo casera, non é unha comida de restaurante, como moita xente pensa que este é un restaurante de 5 estrellas, non. Este é un chiringuito de verano, e ofrecemos boa comida. Nos o que destacamos do menú, pois eso, as paellas, destacamos tamén o pulpo, destacamos a parrilla, moi boa parrilla. O que lle gusta a xente comer sobre todo no verán. O pulpo, que nos dicen que está buenísimo, a tortilla, paellas, calamares, depois churrasco, de ternera, de cerdo, tamén temos unha especial da casa que chamamos de capricho, que leva unha salsa especial nosa. Pois pedimos unha tortilla e unha ensalada, e aínda non probamos a ensalada, a tortilla polo que provei está moi ben. Tortilla y los calamares, es que todo nos la recomendé ella, que es la experta. Pues me está encantando, además es que justo me has pillado comiendo las sardinas, que he dicho, pero que riquísimas, con un toque ahumado ahí que no lo había visto nunca, me está encantando. Un complemento máis para a zona esta da Lanzada, non? Para ofrecer unha alternativa de ocio, donde a xente poida estar pois tranquilamente disfrutando sobre todo
do paisaje máis da comida tradicional. Pois que teñen que vir a conocelo e despois darnos a opinión. Nós damos todo o cariño que temos, non podemos darlle máis. Bien, muy agradable, la chica muy maja, la camarera y nada, todo muy bien. Son muy majos, nos han recibido muy bien y espectacular todo. A paz que transmite. As vistas que ten é moi bonito. A verdade é que para vir moi a gusto. Magnetica. Pois nada, seguimos no verán poñendo agora o foco no traballo que desenvolve dende hai anos o colectivo Amicos. Levan 23 anos atendendo a persoas con discapacidade intelectual. Recibimos aquí no programa a Gabriel Rodríguez, un dos responsables de Amicos. Que tal, moi boas? Buenas tardes. E tamén a Adriana Míguez, que é unha das usuarias deste colectivo. Hola Adriana, que tal? Bien, como estás? Bien. Bueno, pois imos falar un pouquiño da tarefa, importante tarefa que desenvolve, como digo, dende hai 23 anos Amicos. Se te parece, Gabriel, comezamos precisamente botando a vista atrás, marchando ata o ano 2000, que é cando nace Amicos, porque xorde na zona do Barbance este colectivo e agora 23 anos. Pues nada, Amicos, como tú comentas, nace en el año 2000, de la mano de un grupo de padres y madres que, debido a la necesidad de un recurso específico de apoyo para sus hijos, que en el Barbanza no disponían de él, pues empezaron a mover y a intentar conseguir un espacio, un local, donde poder llevar a cabo estas actividades. Entonces, pues nada, ellos se movieron y consiguieron una unitaria que había en el concello de Ribeira, pero en una parroquia que se llama Oleiros. Entonces allí comenzaron y poco a poco pues fueron abriendo, pues primero comenzaron con un centro de día, un pequeño centro de día, y fueron ampliándolo debido al gran trabajo tanto de la directiva de la entidad, de las familias, de los padres y de la dirección del centro, pues apostando por distintos proyectos, fueron consiguiendo recursos hasta el día de hoy, que es lo que actualmente es Amicos. Do que estás comentando chama a atención que sexan precisamente os pais e nais dos que agora son usuarios os que loitasen, digamos, por conseguir que na súa contorna houvese un centro, non, que atendese as súas necesidades. A mí chamame especialmente a atención non que sexa precisamente esa loita, non, deses pais e desas nais, esa conquista para darlle xeito que hoxe, non, é Amicos, non? Sí, la verdad es que fue una lucha de muchos años y gracias a ello hoy en día Amicos da apoyo no solo en el área del Barbanza, sino en toda la comunidad autónoma de Galicia a más de 1000 personas diariamente en los distintos proyectos y áreas que conforman Amicos. Por lo que nos estabas comentando, bueno, foi medrando pouco a pouco, non? Naceu nunha unitaria, nos dicías, na parroquia de Oleiros, no concello de Ribeira, pero como a todo proxecto deste tipo, non, pouco a pouco vaise conquistando, non, un chanzo máis, vaise medrando ata chegar a onde estamos hoxe. Como foi a evolución de Amicos dende esa primeira unitaria ata todo o que ofrece a día de hoxe, 23 anos despois? Pues nada, yo la verdad llevo solo 9 años trabajando en Amicos. Yo cuando comencé éramos sobre 25 trabajadores. El desarrollo de Amicos fue en estos últimos 10 años, que consiguieron, después de una lucha, abrir la sede actual que está en el concello de Boiro, en donde ahora tenemos centro ocupacional, centro residencial y centro de día. Y la sede que está en Ribeira ahora es un centro de educación especial que da apoyo a niños de 0 a 21 años. Allí hay también atención temprana y atención especializada. Dentro de lo que es el área que nosotros le llamamos peques, tenemos distintos proyectos como es patios dinámicos, el Festrititi y bueno, distintas actividades, todas enfocadas en la inclusión para que no solo los usuarios y alumnos vengan a nuestro centro de educación especial, sino se fomenta que vengan en una modalidad que le llaman combinada, que es que unos días van a un centro ordinario
e outros al Centro de Educación Especial en Ribeira. Nestes momentos, cantos usuarios tedes en Amicos? En Amicos, en el Centro de Educación Especial, el curso pasado eran 26 alumnos y en atención especializada y atención temprana 10 alumnos. Luego en el centro de Boiro son 64 usuarios que acuden diariamente al centro de día y ocupacional y 38 residentes. Luego también hay el servicio de orientación, formación y empleo que llega a cubrir toda, no solo el área del Barbanza, sino también tenemos una oficina física en Vigo, en Pontevedra, en Villagarcía, Silleda, La Estrada e Santiago de Compostela. Vemos, polo tanto, non, que efectivamente se vai espallando non desa unitaria de hai 23 anos a toda esta rede que xa está tecida non só na zona do Barbanza, senón que tamén pues, prácticamente por medio territorio, non? Por media Galicia. Estamos a falar dun colectivo que atende a pues, moitísimas persoas, como nos estabas contando, que sofren diferentes discapacidades. Que tipo de doenzas sofren os usuarios que participan en Amicos? No es una doenza, tienen discapacidad intelectual, mayoritariamente tienen discapacidad intelectual, pero bueno, también tenemos usuarios con autismo y parálisis de daño cerebral. Vale. El gran número de usuarios tienen discapacidad intelectual y nada, participan en actividades en el centro de día y ocupacional. Tenemos un centro ocupacional que nosotros le llamamos la fábrica social, que empresas y organismos de Galicia, por ejemplo la Xunta de Galicia, por ejemplo allí Adriana nos puede contar que estuvo haciendo hoy, por ejemplo, en la fábrica social, confeccionan la caja de recién nacidos, la caja que cuando nacen niños, pues la se caja le de regala. bienvenida. A ver, contanos, os estiveses traballando esta mañá nesa caixa de benvida, contanos cal é a tua misión. A ver. Colocar alcohol ordenadamente de un en un. Claro, ellos tienen una línea de trabajo, la caja lleva distintos productos que vienen marcados desde la Xunta de Galicia diferentes asociaciones. y también productos que llegan desde otras entidades como Amicos que elaboran pues gasas de estas de bebé, baberos, shampoos, colonias, cepillos, pañales de los bebés. ¿Y qué es lo más importante? La cantidad La carta de vacunación y la carta del presidente. y la carta del presidente. Ahí está, también. o sea que vos encargades de todos esos paquetiños que van recibindo cada galego, cada galega que nace, esas caixas veñen, pois, neste caso, tamén elaboradas por Adriana, non? Sí. Perfecto, pois nada, seguimos falando, comentábamos antes tamén do cadro de persoal que foi medrando tamén co paso dos anos, profesionais de diversa índole para dar resposta tamén ás diferentes necesidades que pode ter cada unha das persoas, non? Tenemos área de rehabilitación con 2 fisioterapeutas, área de logopeda con dos logopedas, perdón. Tenemos psicología, varias psicólogas, orientadores laborales, educadores y técnicos auxiliares que apoyan más en el cuidado básico de las actividades diarias. Neste tipo de colectivos é importante, lóxicamente, a atención aos usuarios e ás usuarias, pero tamén é moi importante, moi necesaria a atención ás familias, non? Neste sentido, que apoio reciben dende Amicos? Desde Amicos, al iniciar cada, llamaríamos curso escolar, se confecciona con el apoyo de las familias un itinerario para llevar a cabo durante ese año, pues, que marcan pues, los objetivos que quieren conseguir con cada usuario, según las necesidades de apoyo que necesiten, pues, desde poder vestirse solos a poder salir un rato solos a la calle, darles indicaciones, pues, o hasta iniciarse en actividades tecnológicas, etc. Distintos, según la necesidad de la persona, pues se le hace como un programa específico para ello. Bueno, xa coñecemos eses diferentes centros que ten Amicos, falamos tamén das múltiples actividades que ofrecen aos seus usuarios e usuarias, por exemplo, obradoiros, diferentes tipos de excursións ou saídas formativas, tamén xornadas de divulgación de diferentes actividades. Contanos un pouquiño o abano de actividades que ofrecedes en Amicos. Nosotros tenemos actividades desde ocio,
Tenemos un servicio que se llama Atención Asociación Integrados, que es servicio de ocio para los usuarios y sus familias. Tienen actividades de todo tipo, pues actividades deportivas, medioambientales o de ocio. Sí. En este verano, por ejemplo, desarrollan el campamento de verano, que se van una semana, pues hacen distintas actividades. Campamento de voluntariado. También hay un campamento voluntariado. Luego con las familias se hace alguna actividad de ir al balneario, actividad que vaya la familia y el usuario para fomentar pues nada que salgan. Luego tenemos también actividades de piscina, Kempo, actividad de Kempo con un club de allí de la zona y nada, actividades con equipos de fútbol, pues van a entrenar con distintos equipos, con el Boiro, y no recuerdo ahora el otro equipo de allí de la zona que actualmente van a entrenar algún día a la semana. Bueno, entre todas esas, o medio ambiente, verdade, ten un papel moi importante en Amicos, porque nun colectivo deste tipo se aposta polas actividades de concienciación medioambiental. Bueno, nosotros desde Amicos trabajamos con un sistema que es de libre elección. Se les presentan distinto tipo de actividades y ellos escogen, y nada, pues ellos vienen escogiendo pues actividades de concienciación medioambiental y el proyecto REMAR es uno de los proyectos que llevamos ejecutando durante estos 3 últimos años y bueno, Adriana participa. Voy a preguntar a Adriana, porque Adriana é toda unha experta dese proxecto REMAR, porque ela traballa aí nesa iniciativa que consiste, entre outras cousas, na concienciación ambiental alrededor da necesidade de manter limpas e sen lixo as nosas praias. Ela estivo aí nunha desas praias tamén traballando. Contanos un pouquiño que traballo facedes os voluntarios e voluntarias de Amicos nesas praias, nesas recollidas de lixo. Concienciación, ¿no? Sí, concienciación, limpieza, sensibilización, recollemos toda a basura do mar, das praias, do mar. Vamos a colegios, Vamos a colegios, empresas, participamos con el Parque Nacional de las Islas Atlánticas. Vamos a los coles. ¿Y qué llevamos a los colegios cuando vamos? ¿El juego? El juego de remar, el juego de la oca, que es un juego muy grande, ¿no? Es un juego muy grande. Tenemos unas tenemos una pregunta y cada pregunta, si la aciertas, tiene que ir a pasar de una casilla. Claro, e vos se facen esas preguntas aos nenos e as nenas para ver si... E que tal, acertan os nenos ou non acertan? Sí, bueno. Acertando. Bueno. Bueno, mira unha cousa, que tipo de lixo, de basura encontrades nas praias? Porque moitas veces están moi sucias, non? Sí, cabichas, palos de batea, palos de chupachú, botellas, plástico, también recogemos ruedas de coches, a veces, colchones, ¿Y dónde lo hacemos? ¿Solo en el Barbanza o vamos a más sitios? Vamos a más sitios. Claro, e nesas visitas ás praias tamén tedes unha parte na que vos explican, ¿no? O que tedes que facer, aí como... Tamén la seleccionamos, lo que tiene que ir para el azul va para el azul, lo que tiene que ir para el verde va para el verde, lo que tiene que ir para el amarillo va para el amarillo. Bueno, Adriana está un poco nerviosa, pero también hizo formación medioambiental y ella, con sus compañeros y el apoyo de los técnicos, son los que sensibilizan a las personas que asisten, tanto escolares como empresas, como quien quiera participar. ¿Cómo? Está nervioso. Non te preocupes, que estamos na casa e nada, estamos falando desa recollida de lixo nas praias. Precisamente o que acaba de decir Gabriel, te quería preguntar, porque que lle dirías ti, por exemplo, a toda esa xente que tira os plásticos ou que tira o que decías ti as cabichas na praia? Non parece moi lógico, non? Concienciar a xente de que lo faga, que lo tiren onde teño que tirarlo. Cuando vayan a la playa lleven una bolsita, ¿verdad? Sí. Donde tienen todos sus residuos.
para luego llevárselos para casa o a un contenedor. Mira unha cousa, Adrián, ti cantos anos levas formando parte de Amigos? Mais ou menos? 3 e medio. 3 e medio. E en todo este tempo, así, o que máis te guste, cando tes que ir aí ao centro, que é o que máis te gusta de todo o que ofrecen en Amigos? A mí me gusta ir á fábrica social, porque tamén temos outro traballo que é De unha empresa de la zona. De Gealsa. Claro, e sentaste como máis productiva, non? Que tens algo que facer. Sí. Facemos, limpiamos las latas, lavámoslas, metémoslas en caixas, despois Hacemos unos pequeños packs que luego ellos... Hacemos Sí, unos pequeños paquetes, ¿no? Claro. Pequeños packs. En palés, ¿no? Y luego los vienen a recoger y se los llevan, ¿verdad? Sí. Bueno, pois aí queda aí contado esa parte que estaba un pouquiño nerviosa, claro, estas cousas de salir na tele, pois poñe nervioso a todo o mundo. Dime, Adriana. E tamén temos outro, as mascarillas. Que foron moi importantes, claro. Sí. E vos encargábades tamén de facer as máscaras, non? Sí, etiquetan unas mascarillas. Etiquetan una mascarilla con la primero con alcohol, lo borramos y le pegamos la pegatina. O sea, que pasades ben e vos falta tempo para tantas cosas que facedes, non? Estos días estuvemos de vacaciones. Se acumuló el trabajo, ¿no? Hay moita cosa que facer, Estaba lleno, hoy ya hice 4 palés de natalidad. O sea que sí, claro para que las sí. fiestas de bienvenida para los niños y las niñas. Bueno, falábamos antes tamén destas propostas de lecer, tamén de actividades deportivas, tamén non é só facer aí os paquetes como nos contaba agora Adriana, tamén hai diferentes propostas na parte lúdica e tamén nesa parte deportiva, que tamén é moi importante tamén o estado físico, non? Sí, claro, es importante porque son personas que suelen estar más sedentarias, hacer más vida sedentaria, entonces fomentamos mucho que participen y tener actividades deportivas diariamente, tanto en el centro como van a la piscina un par de días por semana y a entrenar a campo, participan incluso en campeonatos a nivel europeo y nada, no sé si Adriana quiere comentar algo más sobre las actividades deportivas que hacemos. Vamos a la playa, hacemos campamentos. Sí, eso también. Vamos a salidas, casi todos los días cuando nos toca, a un grupo vamos y realizamos la actividad. Nos dan a elegir las actividades si queremos ir, si no, no. Intentamos hacer que participen en actividades inclusivas, pues diariamente salen 1 o 2 veces por semana a una actividad, pues si hay una fiesta cercana ahora que estamos en verano, pues a una sesión vermú o se van los 2 días a llamamos a Lore, no. Allí a Lousame fuiste, a Lousame, ¿no? Sí. Sí, a un concello de allí de cerquita, a una sesión vermú, ¿no? Sí. Mira qué bien, qué allí, escuchamos la vista, bailamos un poco con los gaiteiros. Qué maravilla. Bueno, estamos xa, a mediados do mes de agosto prácticamente arrancando o curso agora en setembro, retomando toda a actividade. De cara ao seguinte curso, Gabriel, boquiño, en que proxectos estades a traballar? Supoño que manter todo isto e sempre ir un poquinho máis alá, non? Sí, claro, lo que queremos es continuar con el proyecto REMAR, es un proyecto muy importante que para la entidad el cuidado medioambiental es uno de los pilares fundamentales. Continuaremos pues enviando una programación de actividades a los colegios para que participen con nosotros, no solo en las actividades medioambientales, no solo vamos nosotros, sino hacemos que los escolares participen y nada, ahora al principio de septiembre se les suele mandar la programación y también solemos preparar nuestro Día Internacional de la Discapacidad, que es el 3 de diciembre. Hacemos un festival muy grande en Boiro, que invitamos a todos los colegios del Barbanza y a que participen. Es un día de fiesta y nada, el año pasado participaron 1.500 escolares que vinieron a jugar y a pasárselo bien, pues en una actividad inclusiva para todos, tanto niños como mayores, y que participen y que sea de una forma inclusiva.
pois está Amicos, o traballo de Amicos 23 anos despois un pouquiño. Quería traer a Amicos a este programa pois para que a xente vexa non todo o que se fai, porque moitas veces pois non somos conscientes de todo o traballo que hai detrás de colectivos como este que traballan pois xa ben con dúcias e dúcias de mozos e de mozas. Ademais aquí na nosa contorna, Gabriel, Adriana, foi un placer recibirvos hoxe aquí no programa. Ademais Adriana, que está guapísima, grazas tamén ás nosas compañeiras de Pasi en perruquería e maquillaxe. Así que nada, un placer e moitísimas grazas e parabéns tamén polo vosso traballo. Nos continuamos de contada aquí no Verán Verán. Temos aínda que recibir a Rogelio Queiruga, xa saben, ese mariñeiro de Porto do Son e influencer, e tamén temos xa por aquí a cantante Marieta. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax e Concello de Sanxenxo. Aquí estamos de volta no Verán Verán, imos agora ata Ribadumia, onde acaban de celebrar unha nova edición da Festa do Pan. O evento congregou, como sempre, a moitísimas persoas na Carballeira de Ribadumia. Como xa é tradición, a xornada arrancou coa recollida de sobremesas e empanadas pro concurso. Pola tarde, houbo tamén actividades para a rapazada, cun obradoiro onde nenos e nenas aprenderon a amasar o pan e tamén toda a tradición da moenda do noso pan do país. Un dos momentos máis agardados tivo lugar nos muiños de Batán, onde se celebrou, como sempre, esa representación da moenda, do millo, e onde puidemos ver as diferentes fases da súa elaboración. Xa pola noite celebrouse a entrega de premios dos dous concursos e tamén unha gran cea na Carballeira con pan e, por suposto, ovos fritidos, polvo, chulas ou viño tinto do Salnés. A velada rematou con música da man de La Mecánica e unha degustación de queimada. E máis, entretanto, Feira do Cabalo, cunha xornada ateigada de diferentes cousas, por exemplo, varias probas, diferentes concursos e tamén varias mostras de todo tipo. Ademais, este ano, cunha novidade, unha carreira de burros e tamén outra de ponis para a rapazada. Por máis estiveron os nosos compañeiros Carlos López e Ramón Fariña. Hoxe no Verán Verán viñemos ver cabalos. Sí, viñemos á Feira Cabalar de Meis. E nada, celebrase aquí no Mosteiro, vamos a ver carreira de cabalos, carreira de burros, carreira de potros, vamos, todo tipo de carreiras, e incluso un paseo en cabalo, e tamén concursos. Imos a ver que tal este día especial para os amantes dos cabalos. Cantos anos levan facendo isto? Que Meis a Feira do Cabalo é unha feira que ten décadas. O que pasa que, bueno, agora houve uns anos de parón pola pandemia e agora estamos traballando para remontar a feira e que volva ao que era, non? Este ano xa hai moitísimo máis ambiente que o ano pasado, hai moitísimas máis actividades e eu estou convencida que vai ser unha xornada moi boa, moi positiva. No Concello sempre apoiamos a Feira Cabalar e sempre apostamos por esta feira. E, bueno, pois agora o que fixemos é que distintas asociacións e distintas persoas a nivel individual do mundo do cabalo do Concello quixeron botarnos unha man e que te axuden os teus propios veciños e que se impliquen desa maneira, pois é moi positivo para o Concello tamén. Bueno, estamos aquí con un home que algo de cabalos entende, non? Bueno, entendía ahora que non entendo moito, pero bueno. Digamos que vostede foi un dos que empezou esto. Sí, a vida do cabalo gustame. Sí. Gustoume sempre. Agora o que máis me gustou dos cabalos é que agora moita presentación e moito tal, pero a andadura gallega foi o meu, ante eso non hai excusa de nada. Tamén é certo que hai outras razas, pero estás abandonando moito o noso, A nosa tamén é unha raza e unha tradición que debíamos de aguantar, non? Pero do noso aguantase moi pouquiño,
organizar este evento ten que ser un pouco complexo, non? Sí, sempre un poquinho caótico, sempre hai cousas que hai ultimar de último momento que as que non se conta, é sempre un pouco complexo. Hai moitos animais, moita xente, son fechas nas que hai moito turista, moito visitante, entonces masifícase un poquinho todo, e os tempos son os que son. Este é un concurso morfolóxico no que se evalúan as características de cada raza, miras a morfoloxía, miras a calidad de aires, a preparación, e en función de eso fais a clasificación. Dende cando se está facendo eso? Desde fai moitos anos. Tuvo distintas etapas, nas que hubo pues, un poquinho máis de afluencia ou un pouco menos, e ahora queremos outra vez darlle un impulso e un pouco rexurxir, porque hai moita afición na comarca, entonces queríamos dar un pulsiño ao concurso para diante. E bueno, aquí a miña función é coordinar o que son os concursos morfolóxicos e as distintas probas, pero realmente detrás de todo isto hai moitas horas, moito traballo, moitas chamadas e moito empeño, sin lugar a dúbidas. Recomendamos vir a todo o mundo que lle guste os animales, os cabalos, que veña aquí a celebrar isto. O entorno, a natureza, os cabalos, o bo ambiente, a boa gastronomía, sí, está claro. Pura raza española, ganou o primer premio, non? Sí, señor. Que característica ten? Caracterízase moito polo seu carácter, e pois o que se puntúa hoxe en día nun concurso morfolóxico é cabeza, cuello, espaldas, aplomos, dorso, o sea, o conxunto do animal, todo, a parte dos movimentos, que tamén. Tamén comentarche unha cousa, había un home aquí que dicía que nos estábamos olvidando da raza galega. Eu creo que temos que cuidar todo un poquinho todas as razas, a nosa tamén. Este, por exemplo, é criado na casa, eu criei eu e naceu na miña casa. Pois, non, a boa é a seguir colleitando, pois, ben. Moitísimas gracias. Bueno, pois nada, aquí estamos hoxe aquí na feira, estamos aquí con pois un pura raza español que vamos a ganar premios por todo o mundo. Aquí tendes, mira de a cara porque va a ver en moitos sitios. E nada, bueno, que tal por aquí, todo ben? Sí. Bueno, está me dicindo que sí, así que nada, despedímonos, veña. Bueno, pois nin o mar, nin as redes sociais agochan ningún segredo pro noso seguinte convidado, ele é Rogelio Queiruga, que tal? Moi boas. Hola, moi boas. Benvido ao Verán Verán. Bueno, Rogelio é mariñeiro de Porto do Son e ademais influencer, sumando xa máis de 100.000 seguidores nas diferentes redes sociais. O primeiro, falamos da túa profesión, dende cando és mariñeiro, Rogelio? Bueno, eu son mariñeiro profesional, cotizando na Seguridade Social desde os 18 anos, e teño ahora 46, pero a verdade é que, claro, nos meus inicios, na época que eu tiña, que era adolescente rapaz, aínda os rapaces íbamos cada nosos pais a botarlle unha man nas tareas relacionadas co mar e tamén co campo, entonces xa conoso que é o traballo do mar e as redes desde pequeniño, sobre todo que eu veño dunha familia de mariñeiros. Meu abuelo, que se chamaba como a min Rogelio, xa era mariñeiro, pescaba a sardiña. Meu bisabuelo, por parte de nai e de pai, porque meus pais eran primos, tamén se chamaba Rogelio, tamén era mariñeiro, tamén pescaba. E meu pai e miña nai, mariñeiro e mariscadora, o sea, veume de familia totalmente. Claro, que es mariñeiro, ademais, iso, con historia na familia. Sí. Todas esas xeracións anteriores que che ensinaron a ti, agora que ti és o mariñeiro da familia? Bueno, enseñaronme moitísimas cousas, de feito, a min que non me gusta moito a palabra influencer, porque sempre a relaciono con xente que vive do postureo e que non traballa, e eu son xustamente o contrario. O contrario, que amosas o teu traballo, non? Sí, claro, eu traballo no mar, e aparte que me encanta o traballo físico, justamente máis que se me conoza como mariñeiro en primeiro lugar e como divulgador, pero sí é certo que todos na vida temos influencers. Os meus maiores influencers foron precisamente meus pais, meu avó e os meus familiares da miña parroquia de Queiruga en Porto do Son, e tamén a xente do mundo do mar, os meus veciños, primos, todo o meu entorno, a xente de Ribeira que se dedica ao mundo do mar en baixura e en altura. Eu de todos eles aprendín, pois, sobre todo, a importancia da responsabilidade, do traballo, de coidar do mar, de non só pensar en ganar cartos e nos peixes, sino tamén preocuparte polo compañeiro, que temos que chegar todos a terra e chegar ben.
todo ese tipo de valores que están ligados hasta non só ao mundo do mar, sino aos gallejos e gallejas, non? Que forman tanta parte da nosa terra, non? A cultura do traballo, do esforzo, do respeto, da empatía tamén, por suposto. E, bueno, eso é o que fai que eu me sinta super orgulloso de ser mariñeiro, e eu creo que todos os gallejos somos, en certo modo, descendientes de mariñeiros, sea directamente ou por abuelos, por tíos, por familiares, por veciños. Creo que nos debemos de sentir tremendamente orgullosos disso. Non sei se sempre o tiveches claro ou se se cadra na túa familia, as anteriores xeracións te decían mira que isto é moi duro, é un oficio moi complicado, quizáis mellor agora que as cousas son diferentes, podemos ir por outros camiños, buscar outra profesión e escapar do mar. Non sei se iso che pasou ou non había dúbidas, se todo o mundo tiña claro na túa familia e ti tamén que o teu era ser mariñeiro. A ver, eu creo que sobre todo lle concedemos o valor ás cousas en función, sobre todo, dos cartos que se ganan, non? Ese quizás é un dos valores que máis influyen no prestigio que lle damos a unha profesión. E no mar ten pasado de ser unha das profesións nas que máis cartos se ganaban por épocas e nas que era moi difícil encontrar plaza, a noutras, como sucede agora, que é difícil encontrar relevo, non? De que haba xente que queira ir ao mar, incluso de patróns e de capitáns de pesca. Pero a realidade é que eu creo que todos os traballos teñen un esforzo detrás grande e responsabilidade, porque, por exemplo, ser médico, por exemplo, requiere uns estudios moi complicados, moi difíciles, de moito tempo, e un traballo de enorme responsabilidade, porque é a vida da xente, non? O traballo nunha oficina pode ser moi tedioso, e aínda que sea cómodo estar nunha butaca a cuberto, co teu despacho e tal, pero tamén se pode sufrir de outras maneiras, psicolóxicamente, non? Efectivamente, pode se sufrir psicolóxicamente, necesítase tamén ter moitas cualidades, inteligencia e aguante e tal. Co cal, o traballo do mar quizás foi máis duro noutros tempos, nos que non había os avances tecnológicos que temos agora, de comodidade, de seguridade, etc. É verdad que se gana menos, porque parte dos nosos ingresos tamén teñen que ir a esas melloras e a esas comodidades, motores que navejan máis rápido, barcos máis seguros, máis cómodos, máis ergonómicos, pero bueno, eu en general nunca ninguén me disuadeu de ser mariñeiro. Sí que teño oído comentarios de outras persoas hacia os seus fillos ou netos, pero no meu caso particular nunca ninguén me disuadeu de ser mariñeiro, non? Bueno, pues te parece agora falamos desa faceta de influencer ou divulgador, se prefires. En que momento se te ocorreu comezar a gravar eses vídeos para mosarlle a xente pois o teu oficio? Bueno, pois foi, coincidiron varias cousas que influíron para que pasara eso, porque eu a verdad é que agora me conocedes por salir en vídeos na tele e ser falador e tal, sempre fui bastante introvertido e costábame expresar en público o que sentía e pensaba por dentro, faltábame seguridade e tiña certos complejos. Recientemente, fai 6 ou 7 anos, douseme por retomar os estudios, quitar a ESO por adultos á par que traballaba, porque eu cando tiña 14 anos perdín a meu pai nun accidente no mar, entonces deixei o que eran naquele momento os estudios obrigatorios, octavo de EGB, non continuei estudiando, pero sempre me quedou aí a espiña clavada. Dediqueime a traballar, e aínda que a nivel laboral estou plenamente realizado, sí que tiña a espiña de non haber estudiado, así que fai 5 ou 6 anos decidín a ir ao mar pola mañán e polas tardes iba a Ribeira ao instituto, quitar a ESO, despois o bachillerato, do cal estou a 4 asignaturas de rematalo, e eso, digamos que aí hubo un profe que me animou ao ver os meus comentarios de texto en literatura castelán, Xavier López Marqués, chamoulle a atención que un mariñeiro comunicara tan ben e díxome, por que non escribes nas redes sociales ou en algún sitio que che vai a valer para mellorar a ortografía, a gramática e ao mesmo tempo creo que tes moitas cousas bonitas que contar e que non hai nada mellor que de cada oficio, de cada cousa falen quen o vive, quen o sabe, non? Para falar do mar, que é mellor que un mariñeiro? Eso, xunto con que me daba un pouco de rabia ver que sempre se criminalizara aos mariñeiros como que arrasaban co mar, que ao final a labor dos servizos de Gardacosta da Xunta, da Guardia Civil, son importantísimos para proteger o mar, para que non nos saltemos as normas, pero parece que todas as noticias eran sobre
marisco confiscado, artes de pescas ilegales, parece que os mariñeiros... Sempre se pon o foco no malo, non no bo, non? Parecía que éramos os delincuentes, non? E eu que pertenezo á generación de mariñeiros, que estamos máis controlados que nunca, que máis normas temos que cumplir, que máis nos preocupamos polo cuidado dos océanos. Claro, máis concienciados claro, tamén, que da historia da humanidade probablemente somos os que maior nivel de peixe marisco vendemos en A. Actualmente, seguramente, o 99% do peixe do marisco que se vende en Galicia véndese en A. E aparte é pescado de maneira sostible. Iso non quita que hai quen se salta as normas, por suposto que sí, claro. como pasa en terra. Pero dábame rabia isto, entón dixen eu, no, isto hai que contalo e non vale de silo, hai no que enseñar con pruebas, con vídeos, así que algo que xa facíamos desde que temos maior nivel de consciencia e desde que existen normas, e non só nós, a flota gallega o fai, como é devolver un lombricante con ova ao mar, eu decidí encoller e gravalo e enseñalo, e que se vira, bueno, a reacción da xente ao ver todo eso, pois aínda fixo que me animara a contar máis cousas. Claro, foi nese momento cando comezaches as diferentes publicacións, amosando ese traballo, sí, pero sobre todo divulgando e concienciando e amosando esa outra cara, non, do mundo do mar. Sí, e mostrando toda a variedade de especies que temos nos nosos océanos, que non solamente son as que nos encontramos nas pescaderías, que temos unha riqueza que sobrepasa o valor en euros ou en kilos de descargas dos nosos mares, que hai unha enorme diversidade e de biología mariña moi interesante, e ademais que son contidos importantes para que os conosamos a xente que vivimos aquí, que o conosan os rapaces ou xóvenes, porque é algo do que nos podemos sentir orgullosos. As rías gallegas albergan dentro de sí unha da maior diversidade que existe en todo o planeta, co cal creo que é algo digno de que se conte, de que se conosa, non? Hai diferentes tipos de publicacións, esas que nos comentabas, non? As que nos presentas as diferentes especies, a diversidade que hai tamén no noso mar, pero sobre todo non esa labor de instrucción, de que a xente aprenda tamén a coidar e a que os demais tamén estades a coidar, non? Ese mar noso, non? Sí, porque claro, ao final todos sabemos xa de todo, todos sabemos que está mal tirar plásticos na calle, todos sabemos que está mal roubar, por exemplo, non? Pero quizás faltaba un pouco predicar co exemplo e non tanto cas palabras. Xa todos sabemos o que está ben e o que está mal, e somos unha generación moi formada a todos os niveles, pero faltaba quizás a parte do exemplo, non? E comprender de que, claro, hai moita xente que pensa que o mal non está en saltar as leis, senón en que che pillen, que che vexan. Pero claro, no que ten que ver co mar, encontrámonos en que cada vez hai menos peixe, menos marisco no mar. E desde logo, saltando as normas que o protegen, non imos a facer que haga máis. Non imos a facer que os mariñeiros ganemos máis, non imos a facer que haga máis oportunidades de traballo no mar, non imos a facer que o peixe sea máis económico para todo o mundo, non imos a facer que o mar sea equilibrado e siga producindo. Creo que isto non vai solamente estar en protestar cando creemos que os políticos o fan mal ou cando vemos que, por exemplo, unha industria contamina, está ben protestar, pero creo que é moi importante a responsabilidade individual e que o que facemos cada un de nós importa. Da mesma maneira que importa que eu respete ese lombricante que vai criar, importa que cada individuo, pois, os plásticos os tire na papelera, non tire toallitas polo VC, que compre nos sitios autorizados e legales, que non compre peixe por atrás, porque ademais hasta pode ser malo para a súa salud, non? Porque non está controlado. Sí. Non sei, ti és optimista a respecto de crees que a xente está concienciada ou cando menos cada vez un pouquiño máis concienciada? Eu creo que cada vez está máis conscienciada. Sí, de feito, hoxe en día a inmensa maioría dos meus compañeros de traballo eu vexos cada día que levamos a basura que generamos a bordo dos barcos e que ven nas nosas redes, levámola para a terra, para os contenedores do porto, contribuímos, como toda esa xente que vai polas praias en campañas de recollida de plásticos, pois tamén nos contribuímos á limpeza dos océanos, e si creo que cada vez hai máis consciencia. De feito, polas redes sociales pasa moito que de repente alguén famoso enseña un lombricante con ova nun plato que o está cociñando ou comendo e cantidad de xente salta enfadada dicindo eso non se pode.
non se pode comer, que está en veda, e os animales, os crustáceos con ova non se poden comer, non se poden comercializar. Dicíaste agora, máis alá da xente, dos teus seguidores e da sociedade en xeral que está cada vez máis concienciada, dabaste tamén agora a clave que tamén os mariñeiros cada vez estades máis concienciados a respecto da necesidade de non aproveitarse demais, non dos recursos que temos nos nosos mares, e nese sentido sí que hai lugar ao optimismo, porque é certo, que estás comentando ti que a diferencia do tópico no que moitas veces coitamos de os mariñeiros son os peores, os mariñeiros hablar moito falar, pero son os peores, iso tamén está mudando, non? Dende hai tempo xa, non? Sí, a ver, esa frase que suele decir a xente encerra unha gran verdad, é que os mariñeiros somos os que máis deberíamos de coidar do mar, porque vivimos del, danos de comer, danos un salario, entonces somos os primeiros que temos que respetalo. Non ten sentido que nos dedicamos aos mariñeiros, que os mariñeiros dedicamos aos turistas ou aos veciños dos pueblos que non collan berberecho, ameixa ou navalla nas playas, que non collan sentola, que non collan pulpo pequeno, que non collan percebes, e que nos o fajamos. O sea, eso non é ético, é unha falta de vergonza, non? O mariñeiro é o primeiro que ten que poñer exemplo, por eso se di moitas veces, os mariñeiros son os peores, non é que sean os que máis se saltan as normas, pero é que cando se salta as normas un mariñeiro, para a miña forma de ver, é moito máis grave que cando o fai calquera outra persona, non? O mariñeiro non pode ser solamente ir ao mar para coller o que lle interesa, os mariñeiros deberíamos ser protectores e cuidadores do océano, e por suposto, cada día somolo máis. Eu creo que a nivel de Galicia o sector pesqueiro hoxe en día é un exemplo, non só o sector pesqueiro, tamén a administración, o sector científico, mencionei antes os servicios de gardacostas e a Guardia Civil e a población en general, porque temos o maior nivel de conciencia medioambiental da historia, hai o maior nivel de cumprimento, hai o maior número de normas nese sentido. O que pasa é que, claro, eu si son optimista, pero tamén teño que decir unha cousa. O daño que se lle fixo aos océanos e tamén á terra, moitas veces por desconocimento, non foi dándose de conta do mal que podíamos producir, como por exemplo cos plásticos, produceuse ao largo de moitos anos. Entonces, a recuperación do mar e dos océanos para que volvan a producir peixe, para que sean productivos, para que volva a haber marisco en todas as rías, non é algo que vai a pasar da noite para a mañán, é algo que tamén é un proceso que vai a levar tempo e no que todos debemos de tratar de contribuir. Para máis alá desa divulgación e deses vídeos instructivos, o que comentábamos antes, non? Esas fotografías de toda a biodiversidade que hai nos nosos mares, eu que son seguidor, por suposto, de Rogelio nas redes sociais, chamábame a atención esas especies que dicía, pero isto está en Galicia, supoño que a xente tamén recibirás moitos comentarios ao respecto de peixes que parecen doutros mares, que parecen, non sei, do Caribe ou de por aí adiante, que realmente son das nosas costas, e supoño que nese sentido terás tamén moita interacción cos teus seguidores a respecto de imaxes sorprendentes que nos amosas tamén nos teus perfis. Claro, porque temos a percepción de que os peixes, como decía antes, son os que vemos na pescadería, ou os que vemos nos restaurantes, pero é que hai moita máis cantidad de especies e ademais que todas son necesarias, un pouco como pasa en terra. Se non houbera abellas, se non houbera insectos, pois a terra non sería productiva, non se podería producir a polinización, se non existen árboles, pois non vai haber quen reteña a humedade dos terrenos. No mar pasa un pouco o mismo, non? Todo eso que ou non se come ou non se comercializa, como as algas, pequenos crustáceos, estrellas de mar, moitos tipos de criaturas, non se comerán, non se venderán nas lonxas, pero teñen importancia. E por suposto que temos un mar que sempre pensamos que o colorido é o do trópico ou do Caribe, os peixes de colores, os corales, e non. O fondo do mar en Galicia non é un sitio oscuro nin triste, é un sitio que está cheo de color, cheo de variedad, e que é algo que non nos pertenece aos mariñeiros. Toda esa diversidade, toda esa riqueza, todos esos colores desas especies sorprendentes é algo que pertenece a todos os gallejos, seamos de aquí como estamos ahora en Sanxenxo, seamos da Costa de Lugo ou seamos de Porto do Son como son eu, non só é noso, tamén é da xente do interior, de Ourense, de Lugo, de Santiago, pertenece a todos nós. A día de hoxe, para ti, cal crees que é a principal ameaza a que se teñen que enfrontar os nosos mares, as nosas costas? Bueno, eu creo que un dos principales problemas que temos é que, a pesar de todas esas normas que hai enfocadas a proteger a pesca, quizás seguimos pescando demasiado. Aínda non chegamos a ese equilibrio
donde se compense os peixes ou mariscos que nacen cos que quitamos e cos que morren, non? Eu creo que continúa descendendo a cantidad de peixe e marisco a nivel global, entonces si queremos que haga unha recuperación máis rápida e máis plena, probablemente as normas deberían ser máis estritas, e ese é un gran reto, porque para a flota xa está sendo hoxe moi dificultoso pois ganar o suficiente para pagar os salarios e para pagar os combustibles, para pagar as redes de pesca, e máis, o peixe xa está moi caro para o consumidor, é moi difícil de incluir na dieta algo tan importante, tan saludable como é o peixe, non? Entón, claro, todo isto representa un reto e é de complicada solución, creo eu. Bueno, gracias a toda esta labor divulgativa que fai Rogelio a través das súas redes sociais, recibiches, se non me equivoco, a Cruz do Mérito da Garda Civil con distintivo branco. Non sei se ti en algún momento imaginabas ter algún recoñecemento deste tipo. No, para nada. De feito, cando me chamaron da Dirección General da Guardia Civil, eu pensei que fixera algo malo, que me iban a meter unha multa. Asusteime un pouco, non? E cando me dixeron isto, pois claro, recibino con moito cariño, sobre todo porque, sabes, hai moita xente que me di polas redes sociales. Hai tres cousas que me encantan das que me din polas redes sociales, non? Tres ou catro cousas. Unha é a de sigue así, probablemente é a cousa que máis me din, que me repiten, sigue así, está lo facendo moi ben. A outra é que moita xente que me sigue, que non é gallega, de Madrid, Barcelona, de moitos sitios de España, de Euskadi, me din, algunha vez que teño comentado de que iba a crear redes sociales en castellano, porque eu normalmente diríjome en gallego como idioma principal, tenme dito cantidad de xente de todos esos sitios. No. Que non perdas a esencia. Non deixes de falar en gallego nin de escribir en gallego, porque entendémolo cun pouco de esforzo, entendémolo perfectamente. Claro, quer entender, Encántanos, sí, non deixes de escribir e falar en gallego. A outra cousa, moitos pais que lle poñen os meus vídeos aos seus fillos, pasa algo curioso, é que os rapaces lle din, ai, los pequeñitos hai que devolverlos al mar, eso non se pode coger que está en veda. Mañana comemos pescado. E claro, a min eso encántame, pero xa non por defensa do meu sector ou de vender máis peixe, non vai por aí, é porque eu creo que unha alimentación saludable con produtos de cercanía, sean do mar ou sean da agricultura ou da ganadería, e sobre todo como produto que temos en todo Galicia, é fundamental para o benestar e saúde da xente nese sentido. Entón, de repente oír que hoxe en día que os rapazes non queren máis que comer comida rápida, pois que de repente pidan comer peixe, bueno, a min encheme de satisfacción. Pois un pouco ese tipo de cousas encántanme, síntome moi reconfortado, tanto ou máis, con todo o valor que ten o reconocimento da Guardia Civil, pois eso, o cariño día a día que me amosa a xente nas redes sociales e tamén na calle, bueno, é o mellor premio que podo ter. Bueno, se parece, metémonos agora entre bambalinas, un poquinho na preparación dos diferentes contidos que vas lanzando. Non sei se hai unha preparación previa ou deixas que sexa o mar día a día, co que te vas atopando, o que marque un pouco o ritmo das túas publicacións. Bueno, pois mira, teño algo en común con outros divulgadores ou creadores de contenido, aínda que o meu contenido non é de música, nin de humor, nin tal, que é máis ben divulgativo, sí que teño en común con eles en que hai un esforzo e un traballo detrás. Quizás o que non teño en común é que eu non busco fama, nin likes, nin facer deso unha actividade laboral, porque eu son mariñeiro xa, entón non é ese o meu propósito principal. O meu propósito principal é facer divulgación. Entón, eu normalmente móvome un pouco polo que ti dixestes moi ben, polo que cada día o traballo en sí ou o mar me brinda as oportunidades. De repente pescamos un peixe luna e eu aproveito para gravalo e enseñalo, e eso non ocorre cando eu quero, ocorre cando o mar quere, cando xurde, non? Entón sempre estou preparado co meu móvil, con este móvil que teño aquí, o que teño para gravar os vídeos. Comprinlle unha carcasa que protege o objetivo principal para que estea seco, non estea mollado. Entón eu así, o mar que é un ambiente hostil, moitas veces hai moito movimento, a propia brisa, non? Claro, eu estou cas mans molladas traballando, entón así mantense o objetivo seco para que no momento que me surge unha oportunidade para gravar algo, gravo. Suelo subilo ao momento con reflexións do que eu sinto por dentro. Non está estudiado,
nin para agradar, nin nada deso. O único que sí intento é contar as cousas no lenguaje da xente, no lenguaje que eu me comunico a diario cos meus veciños, ca xente que eu me relaciono, o sea, nun lenguaje non técnico, non mariñeiro, non científico, aínda que controlo de ciencia tamén, pero intento que sea un lenguaje entendible para todo o mundo, sí. Bueno, estamos contando, non? 100.000 seguidores, xa levas un certo tempo nisto das redes sociais, pero claro, é un mundo que avanza moi rápido, que sempre estamos non con cambios, con novidades, non sei no teu caso por onde che gustaría tirar no futuro, ou quizáis algunha nova sección ou algún novo contido que che gustaría ir incorporando, non, ás túas redes. A ver, eu todo o que sei das redes sociales aprendino usándoas. Eu non teño formación nin de comunicación, nin de redes sociales, nin de xornalismo, nin nada deso. Todo o que sei o aprendín, como dixen antes, do meu sector do mar, dos meus compañeiros, dos meus veciños de Queiruja, do que vexo noutros creadores e de prueba e error. Non, se conto algo dunha maneira e non funciona, a xente non entende, non está o fallo na xente, o fallo está en min. Hai que ser humildes e hai que ter empatía tamén, poñerse nos sitios dos demais para dar ca maneira que che entendan. Nese sentido, cada red social ten un idioma distinto. Por exemplo, Twitter requiere ao mellor mensajes máis cortos, Facebook e Instagram pois tamén teñen formas distintas de comunicar, TikTok ten outra maneira distinta, YouTube ten outra maneira distinta. Para unha persona que ten unha jornada laboral completa de mariñeiro é complicado pois abarcar todas as redes sociales. Eu son incapaz a poñer en circulación todo o contenido que genero e todo o contenido que todas as ideas que pasan pola miña cabeza, eu solo non teño capacidade a facelo todo, non? A mí o que me gustaría de cara ao futuro é encontrar a maneira de poder todo ese material que eu teño, poder presentalo dunha maneira ordenada, ao mellor nunha página web onde ademais estuvera en diferentes idiomas e que servira para honrar o sector pesqueiro galego, para fomentar o consumo de peixe, o conocimento das especies, dos mariscos, para concienciar da importancia do seu cuidado e ademais que esa outra cousa que me gusta moito, que me din polas redes sociales, que me din moitas veces xente, eu din eles, non dixo eu dixo con toda a humildade, que fan que se sintan orgullosos de ser gallegos. Que os enche de alegría, que a miña simple sonrisa que lles genera bo rollo, pois para min eso xa é pajo a todo o que fajo. Pero gustaríame que estuvera todo ese material de maneira ordenada, ao mellor nunha página web ou así, máis accesible para coles, que pudera estar ao mellor incluso en lenguaje, pois para que poda ser accesible para persoas que non ven, para persoas xordas, encantaríame eso. Desde logo, se en algún momento alguén me fai unha proposta para me botar unha man neso, eu aceptareina cos brazos abertos, sin interés económico, con interés en eso, en divulgar, en que se conoce ao mar. Bueno, pues lanzada queda esa proposta, a ver se contacta logo desta entrevista no verán alguén con Rogelio. Agora que citabas os colexios, non sei se xa, claro, despois de toda esta trayectoria nas redes sociais, se xa recibiches a chamada de algún cole para ir explicar a rapazada non só a parte das redes sociais, senón realmente o realmente importante, non? O teu traballo como mariñeiro. Pois a verdade é que xa fun probablemente a máis de 100 coles e xa falei a miles de rapaces pequenos e adolescentes de Galicia, desde rapaces de 3 a 4 anos hasta chavales e chavalas de bachiller e incluso de enseñanza por adultos. Probablemente a parte máis reconfortante. As redes sociales están moi ben, pero sigue sendo fundamental o trato cercano da xente, do ti a ti, e o trato cos rapaces, o aprecio que mostran os profesores e os pais hacia que un mariñeiro con esta sensibilidade que temos a xente do mar hoxe en día vai a contarlo de primeira man, pois encontro moi boas reaccións nos coles. Non dou abasto a visitar todos os que mo piden, de feito o ano pasado creo que me quedaron como uns 15 ou 20 colegios por visitar, dos que mo propuxeron. Agora, cando comece a época escolar, pois intentarei retomalo de novo, na medida que o traballo me permita, pois continuarei visitando. A verdade é que encontro moi boa resposta nos rapaces e rapazas. Bueno, pois antes de rematar, Rogelio, temos que lembrar non como a xente que aínda non te segue, como ten que facer para localizarte e nesas diferentes plataformas, non? Nas que estás a subir os contidos. Pois mira, é moi fácil, porque eu preséntome en todas partes co meu nombre real, que é Rogelio Santos Queiruja.
E como Rogelios non hai moitos, No. nin Santos Queiruja, se nos buscadores poñemos esas tres palabras, é moi probable que aparezan as miñas redes. Estou en Facebook, en TikTok, en Twitter, en Instagram, en YouTube, bueno, pois aí estamos. Aí se pode localizar a Rogelio, mariñeiro de Porto do Son, divulgador tamén nas redes sociais. Por certo, ahora que digo Porto do Son, vénseme a mente esa feira do polvo que se acaba de celebrar na túa terra. Non sei se tiveches ocasión de pasar por ali en algún momentiño. Pois mira, na Festa do Polvo non estuve na Festa Hortera, que este ano tuvo máis xente que nunca, estuve tamén na Festa da Adorna en Ribeira. A verdade é que sempre que teño oportunidade gústame ir ás festas que se fan en Galicia, encantan as orquestas. Eu son fan da Panorama total e absoluto, encántame. E por todo Galicia temos unhas festas gastronómicas cun produto increíble. O que si fajo é recomendarlle a todo o mundo que vaya. Moita xente me escribeu a preguntar polo tema da Festa do Polvo, eu dixen, si, vinde para acá e disfrutade dela. Pois mira, por ali estivo precisamente un equipo de Canal Rías Baixas, Tino Barros e David Costas nesa feira do polvo de Porto do Son, como sempre, moitísima xente e como non un produto de primeirísima calidade. Vemos de contado esa reportaxe, pero que antes teño que brindar aquí con Rogelio e coas nosas copas de Martín Codax. Un placer terte hoxe aquí connosco no Verán Verán. Igualmente. Moi boas, Dani, moi boas, amigos de Verán Verán. Hoxe estamos aquí en Porto do Son, onde o protagonista é o polvo. Como podemos ver, 29 edicións da Festa do Polvo, aquí, en Porto do Son. Vamos a ver que nos conta esta xente. Hola, que tal? Bo proveito por aquí, familia. Que tal, caballero? Moi bien. Conoce o pulpo? Veo que non é da terra. No, somos catalanes. ¿Catalanes? Yo de Canarias, pero aquí vienen de Tarragona, de Valladolid. Somos de Alicante, vivimos en Madrid y estoy aquí por trabajo. ¿Estás aquí por trabajo? Sí. Entonces lo del pulpo es una excusa. Lo del pulpo es una excusa siempre, para venir a disfrutar, sí. Bueno, pero estoy seguro de que repites aquí a la fiesta del pulpo. Por supuesto, siempre que pueda. ¿Qué tal ese pulpo? Estupendo. De la zona no son, acento de Lugo no me tiene. No. ¿De dónde son? Madrid. Madrileños. De Madrid. ¿Qué tal por aquí, disfrutando? Sí, muy. Estamos contentos, sí. ¿La primera vez que están por aquí? La primera vez, sí. ¿A repetir o no? Hoy tanto, sí, está fantástico. ¿Seremos os primeiros gallegos cos que falamos hoxe? Sí. Ah, entonces sí. Sí, somos aquí, sí. Un poquinho de todo, churrasco, mexilóns, o pulpo que está moi bo. Ese bo hai que disfrutar da comida. Home, claro, a comida é importantísimo. As festas aquí sin comida non son nada. Salimos de Boiro, xa levamos 12 anos salindo de Boiro a fazer unha camiñata de 21 km. Un montón de xente, logo vimos a comer o polvo aquí, o pulpo. Eu chamolle pulpo porque o polvo non me cae ben. Non lle cae ben o de polvo. Pero usted sabría me dar unha explicación do que é o pulpo ou o polvo? O pulpo é un animal que está no mar que o comemos, é que nos gusta moito comelo. E o polvo é un animal de terra, o polvo. Del polvo venimos e en polvo nos convertiremos. Xame, sí. Vivimos en Londres. ¿En Londres? Sí, venimos todos los años a Porto Son a visitar, mi suegra es de aquí, y venimos todos los años a visitar el pueblo. Ah, entonces o polvo de Porto do Son é internacional. Oh, totalmente, sí. Bueno, nosotros venimos todos los años a la fiesta porque nos gusta la comida y damos un saludo. Vamos a aproveitar que aínda non arrancamos co pulpo. Pouco nos queda, pouco queda. Tendo na mesa é complicado Tendo, aguantar. sí, desde logo que sí. Faise conocido o polvo daqui de Porto do Son, verdad? Sí, non é a primeira vez, está moi bon. Está bom, son repetidores entón. Sí, somos reincidentes. Reincidentes, moi ben.
Pues nada, que está estupendo y que nada, nos estamos pasando estupendamente aquí. O sea, los próximos años por aquí nos veremos, ¿no? Sí, ya llevamos viniendo 14 años. Sí, nos enteramos el año pasado que era la Feria del Pulpo aquí en agosto y hemos hecho coincidir las vacaciones de este año para venir aquí a probarlo. Entonces nos marchamos sin arrepentimiento, ¿verdad? No, para nada, y con ganas de repetir. Moito pulpo, moito mejillón, todo daqui das nosas rías, moi bo todo. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax e Concello de Sanxenxo. Aquí estamos de volta no Verán e o momento de repasar a nosa axenda de eventos festeiros pola nosa contorna. Comezamos no Concello de Rianxo. Nesta vila actúa este sábado, día 19, a banda de Lacazans. Vai ter lugar ese concerto á noite na praza de Rafael Dieste. Está organizado polo Concello o abeiro da programación de Cultura no Camiño 2023. E mentres en Pontevedra continúan a celebrar a peregrina, en Marín teñen xa todo a punto para a súa festa corsaria. O evento de feito arrancaba hoxe mesmo, dende esta tarde están abertos os postos do mercado medieval na Alameda. Na xornada de mañá sábado, día 19, ademais dese mercado, tamén poderemos visitar a Vila Mariñeira, pasear en Calesa ou participar en obradoiros de esgrima ou tiro con arco. Dentro da programación da Corsaria temos tamén exhibicións de aves, o desfile Invasión dos ingleses ao mediodía e a invasión corsaria pola noite. O fin de festa chegará co espectáculo O Corsario de Marín na fachada do Concello e música de remate cos DJs Jorge Álvarez e Adrián Gol. Na Illa de Arousa, festa gastronómica dos produtos do mar. Arrancou xa a pasada fin de semana e continúa nesta, tanto este sábado como domingo poderemos desfrutar dos mellores manxares do mar da Illa de Arousa. Pola zona do Xufre, como sempre, poderán vostedes atopar todo tipo de produtos do mar, como mexillóns, navallas, ameixas, polvo, camaróns, nécoras, berberechos ou sardiñas. Todo xunto nun completo evento que ofrece a posibilidade de xantar ao mediodía ou cear á noite. A festa está organizada, como sempre, polo Céltiga Fútbol Club. E outro plan gastronómico, a Festa da Ameixa de Carril. O evento chega este ano a súa 28ª edición, vai ter lugar este domingo, día 20. Ás 11:30 vaise celebrar a recepción de autoridades, membros da Orde da Ameixa e confrarías gastronómicas. A continuación, o desfile, o que lle vai seguir o pregón. Este ano vai correr a cargo do actor Víctor Fábregas. A partir das 12 do mediodía comeza a degustación de ameixas ata entrada a noite. A programación completarase co nomeamento de cabaleiros e donas da Ameixa do Carril e a animación musical da man de The Crooners Band, Airiños do Carril e Broken Pitch.
recibimos agora no Verán Verán a unha grande da nosa música, Marieta, que tal? Moi boas. Moi boas tardes. Bueno, pois benvida ao Verán Verán. Antes de nada, contanos, que tal? Como estás? Pois moi ben, de verán en verán. Aí está, ¿no? Estamos traballando arreo porque estamos en plena temporada. E a verdade é que, bueno, moi contenta, a verdade, moi contenta. Estamos en tempada alta tamén no verán de verbenas, festas e demais eventos festivos e musicais e unha axenda, polo que sei eu, bastante completiña, non? Sí, a verdade é que non me podo queixar. Desde que empezou, desde que nos abriron a porta, como bendito, a verdade é que non parei, verano e inverno, non me podo queixar, sinceramente. Logo, a promoción do novo disco, que tamén estábamos aí un pouco temerosos, porque nunca sabes como vai a surgir, estamos aí con moitísimo medo para casi todo, pero a verdade é que genial, que ben, que non me podo queixar para nada, que vin aquí correndo, que veño de facer unha sesión vermú, me marcho ahora a facer unha noite e que moi contenta, sinceramente, moi contenta. Bueno, por lo que nos estabas contando, non? Esa promoción dese disco, dese último traballo que presentaches hai nada, unha cuestión de un par de meses, como a quen di, polo que nos contas, a resposta do público, maravilla. Fantástica, fantástica. É un disco que tiña moitísimas ganas de facelo porque é un disco feito para Galicia, por Galicia e ademais, primeiro, todo en galego, temas feitos para o disco, quer dicir, non hai nada que non sea inédito. Ten todos os ritmos, pero todo en galego. De feito, incluso levo colaboracións con compañeiros como Vila Mariachi, de Vilanova de Arousa, que, bueno, pues fago algunhas actuacións con eles. Teño Antonio Barros, que foi esta gran voz que temos en Galicia. Temos con Puma, que é o cantante da Oca, que o tema que canto con el, o fixo el, para o disco. Teño tamén con coas olleiras de Dorrón, que son unhas voces maravillosas, pandereteiras. Bueno, non sei se me queda alguén máis, pero Quedache alguén máis, pero vouche preguntar despois precisamente por vale, porque me queda os rostros da estrada, non se me van a enfadar os acordeonistas. E tamén algunha colaboración por aí cos nosos veciños de Poio tamén do director da banda de acordeóns de Poio, non? Sí, non é cada banda de Poio. Juan José Mariño é unha persoa que comigo colabora moitísimo, sobre todo porque no tema de Puma, Juan José Mariño o teño no disco. Pero eu canto con un grupo de acordeóns da Estrada, que se chaman os Lóstregos. Entón, con eles fixemos un tema, fixo José Manuel González Iglesias, fixo un tema que é o irmán do director, un tema para o Camiño de Santiago. Tes que facer o Camiño, se titula. E que creo que vos mandei algo por aí, ¿no? Logo vamos a ver, para que o vixerades e tal, pero sinceramente, bueno, que o disco está feito, está moi mimado, está moi o meu produtor, que é Félix Cebreiro, é unha persoa que todas aquelas ideas que llevou dando, el transformos en cancións, non? Entre eso, máis os compañeiros, grandiosos compañeiros que teño, hombre, un disco que, según o meu marido, é o mellor disco que teño no mercado ahora mesmo. O quinto disco. Bueno, se vamos mellorando... Pode ser, non, o mellor crítico ou tamén o peor, non? Non, de seguro que sempre o peor, sí. Os meus fillos, sobre todo a miña filla Nerea, e o meu marido non me deixan pasar unha. Aí está, que cando hai confianza hai que ser máis exixente que... Non me deixan pasar unha. Claro que sí. Mira, o disco chamase, que non o dixemos, chamase Verde, Meiga e Bravía. Pregunta triple neste caso, non? Por que Verde, por que Meiga e por que Bravía? Non sei se te refires a Galicia ou a Marieta, quizáis. Bueno, Marieta ten un pouco de Bravía. Bravía pode ser verde, máis bien roja. Bueno, saia hoxe, non? Pero, a ver, eu penso que verde por todo o que é a nosa Galicia. A nosa cor, non xunta co azul do mar, non? É o noso color, é o noso color con intensidade. E meiga, porque sí que é meiga. Nosa Galicia non deixará nunca de ser meiga. E Bravía porque realmente ten esos toques de mar e ten esos toques da personalidade da nosa xente, que non somos bravos, somos xente fuerte, xente con carácter.
E iso que quería reflexar nese disco que vai solo exclusivamente para Galicia. Bueno, como nos contabas, neste disco ofrecesnos 12 cancións, 12 temas inéditos propios. Preguntarte un pouquiño polas letras, polo proceso creativo, como foi todo ese proceso, como se foi artellando todo? Como che estaba contando, Félix Cebreira, máis bueno, temos moitísima comunicación. Cando pensamos en algo, eu vou camiñando ou estou falando con un compañero e se me ven algo á mente, entón falo con el, non? Mira, e se facemos un tema, quería que tamén levara varios estilos, vale, de música. De feito que incluso hai unha muñeira, a muñeira de Marieta, que ela fixo diseñar, eu quería que diga moito da nosa terra, non? Hai unha rancheira, porque eu realmente me dediquei moitísimo a rancheiras e me encanta cantar rancheiras, e a fixen con Vila Mariachi, pero un amor mariñeiro, que dicir, na nosa terra os mariñeiros están aí a pé de tal. Logo, por exemplo, o Labrego é a primeira canción do disco, tiña que ser esa porque eu son descendiente de labregos, meus pais foron labregos. Músico, meu pai era músico, pero era labrego tamén. Entonces, desde logo estou moi orgullosa de esa profesión, ¿no? Claro. Y entonces non podía menos que dedicarlle a meus pais e a todos aqueles que son labregos, mariñeiros e labregos realmente forman unha familia moi enorme, moi grande no que é a nosa terra, entonces non podía ser menos. Claro, xa nos decías, non? Canción de amor por unha banda, non sei se tamén dentro dese repertorio imos a topar tamén cancións de desamor, porque tamén hai de todo na vida e tamén non sei se algo tamén de verbena, de troula dentro de... Hombre, claro, aí tes a muñeira de Marieta que carai coa letra de eso, porque como lle digo ao meu produtor, non sei que faz, que ademais eu casi nunca gravei en galego, non? Porque tiña un pouco de... Sí, cantaba, nas miñas galas canto galego e tal, pero gravalo, buscarlle eso que che sone ben, que realmente diga unha canción algo bonito, queres buscar algo profundo, non? E a verdade é que a miña sorpresa é que de cada cousa que fomos facendo, menos hai un tema que se chama Son para ti, que non me encaixaba en galego. É en castelán, se non me equivoco, non? É en castelán. É a única canción, e además é unha cumbia, é a única canción que está porque eu decía, non me sona en galego, non me acaba de rezar, vamos a facer en castelán, prefiero que teme que decir algo en tema, eu non gravo por gravar. Pero neste caso o galego aportoulle un valor engadido, non, a esas 11 cancións, non? Sí, por suposto. E logo hai unha que é coa Soalleira de Dorrón, que é unha canción miña nena, que ao final acabou non facendo Félix tamén, pero é un grito a miña filla, a maior, porque teño dous, Miguel e Nerea, pero que me apetecía moitísimo esa letra, esa canción se me prestaba moito para dedicarlle a ela, e aí está. Quero dicir que hai un poquiño de todo. Bueno, a presentación deste disco tivo lugar hai uns meses no noso concello, no concello de Poio, que somos ademais os dous aí prácticamente veciños do concello de Poio, un evento no que ademais vimos ese Pazo de Besada, que creo que foi no Pazo, ateigado de xente, de veciños, de amigos, de fans, de todo un pouco podemos ir ali. Quedou pequeno o Pazo de Besada. Pido perdón porque non había maneira de meter máis xente, non había maneira. Como viviches ese día no que de repente entras na sala e ves tanta xente ali agardando por ti? Mira, ese día foi un día espectacular porque ademais tuve a grandísima sorte de que me arropou e me presentou o meu compañeiro, amigo, desinteresadísimo, Isi. Entón a xente xa con el xa o tiña, eu sabía que iba a ser un éxito, non? Claro. Pero despois veu Vila Mariachi tamén, aí estuvo comigo a pé. Non pudo vir, por exemplo, os acordeonistas, non collíamos. Xa chegou un momento que tuve que reducir formas, e xa non trouxen Antonio tampouco, porque digo, entre os de un e os de outro, aquí non collemos, entonces vamos a ter mal día. Nada, eu penso que o seguinte non me queda outro remedio máis que facelo no campo da festa. Na festa ou ali na esplanada da Seca ou algo onde poida acoller todo o mundo que queira asistir. Na esplanada da Seca, na Casa do Pueblo do meu povo, de Samieira, que queiras ou non, oi, sí que hai espacio, pero o que menos me esperaba
era semejante cantidad de xente. E a cantidad de xente que me chamaba e que me decía, Marieta, tes entrada? E digo, non é entrada, a entrada é gratuita, é para que vexades o que teño por diante. E decirles, por favor, non viñades. Xa vos avisarei para calquera outro evento, de feito é que me queda... Sí, é que tuve que pospoñelo, porque verán como foi tan intenso, tuve que facer a presentación moi rápido e pospoñela para ahora, para outubro, noviembre, facer outro evento, pero con esa xente que realmente non me queda outra. Hai que facer dúas en vez de unha. Ademais, por certo, este evento de presentación do disco foi tamén un evento solidario e polo que estiven investigando, non é efectivamente a primeira vez que organizas eventos solidarios. Supoño que para ti tamén é importante por evitar o tirón, non? E o reclamo de que veña xente para, de paso, ser solidarios con diferentes causas, non? Sí, porque mira, vamos a ver, temos que ser realistas en que a vida está nos dando un pouco de coletazo, nos están dando uns golpes bastante fortes e hai xente que o está acusando, non? Si tú tes a oportunidade, eu teño a oportunidade de que a miña voz poda aportar, aparte de enseñar o que eu estou facendo, aínda por encima, que esa xente che traiga un kilo de algo, e que lle estás axudando a alguén sin casi, por decirlo de alguna forma, sinceramente, sin molestarte. Entonces, que menos? Bueno, eu as presentacións que fixen en Pollo, que xa son 3. Más cantas, sí. Xa son 3. Non, son 4, perdón, 4, porque as fixen todas menos a que saquei en abril, na pandemia, pero a fixen por internet. Nada, aquí non se perde detalle. Claro. Que pasa? Que, a ver, sempre o fixen solidario porque o Ayuntamiento tamén me aporta moito. A xente do pobo tamén conta comigo casi sempre. Entonces, de alguna maneira, quero ser tamén agradecida, non? Eso por empezar. E segundo, de que eso, que no momento en que vivimos ahora mesmo, mira que mejor. Mira que bonito. Aquí non sei se ven os espectadores un espontáneo que se nos colou. Temos un espontáneo aquí. No medio do programa, que por suposto non quería perder a súa ocasión, o seu minuto de gloria. Aparte medio así de camuflaje, porque leva chaleco carro. Cousas da tele. É o que hai. A verdade é que eso, por iso digo que sempre foi solidario, pero en ese plan, non? E tamén che digo, eu retireime da música 10 anos, porque enfermei, despois xa tuve familia e todo demais, e a verdade é que cando volvín, os festivales benéficos foron os que me puxeron outra vez realmente aí. Claro, quizáis volviches con outra visión das cousas, non? Claro, me chamaban, eu claro, non sabía decir que non a un solidario. Digo, non, pois eu vou, non? Claro. E a verdade é que me foron poñendo outra vez na música e estou moi agradecida. Bueno, volvendo ao disco, non? Falábamos antes dos diferentes estilos que podemos atopar, os diferentes ritmos, as diferentes temáticas, e xa dicías ti, non hai algo que non se reduncia, que esa esencia mexicana que sempre vai contigo, non? E neste caso, pois non é unha excepción, e tamén eses ritmos e eses mariachis tamén están aí, non? Presentes neste último traballo, non? Sí, o do mariachi foi unha sorpresa. O ano pasado me chaman para facerlles unha fecha porque a persoa que cantaba se casaba, hasta creo que sí que era porque se casaba. E entón eu fui con eles. A miña sorpresa é que xa me quedei, con mis perdones a outra cantante, porque xa me quedei con eles. Para mí era un dos soños que tiña por vivir, e ser parte de levar comigo un mariachi, hombre, dedicándome a rancheiras. De feito é que teño un disco exclusivamente en rancheiras, pero dedicándome toda a vida a rancheiras, que digo, un día, solo quero un día para cantar con un mariachi. E tuve a oportunidade e xa me quedei con ela. Aí os teño, son fantásticos. Toda a vida hai carrancheiras. En que momento, cando empezaches a interesarte por estes ritmos, a cantar? Curiosamente, eu creo que desde sempre, porque teño que decir que eu, cando meus pais eran labregos, tiñamos animales, tiñamos vacas, tiñamos o que temos unha granxa, non? E cada vez que iba a cantar, cada vez que me mandaban, pois tens que ir a tal sitio cas vacas. Entón eu collía un pau e un cordel, subíame a unha maceira e cantaba.
a maceira ou calquera árbol que houbera, pero habitualmente había maceiras. Entonces eu cantaba sempre. Entonces os do pobo decían, me decían despois ao largo, é que cando ibas para ali nos aproveitábamos para facer os traballos desa zona para escoitarte cantar. E así foi como empecé, e logo, pois, de casualidade, pois, unha orquesta necesitaba unha cantante e aí empecé a lo tonto con 15 aniños ou así, quer dicir que fui facendo escalas e cosas diferentes. Claro, nos contabas antes, non, esa retirada que houbo temporal no medio da túa carreira, non? Unha carreira como a dos artistas que moitas veces sofren eses saltos e eses baixos. Exceso de traballo. Claro. Me pasei. Ia te preguntar, non, cal é a clave para non sufrir ese tipo de situacións, de estar ás veces arriba e outras veces caer abaixo? O importante é saber volver a levantarte, non? Eu caí nunha depresión, pero por agotamiento, por estrés. Estábamos en televisión, facíamos aqueles tardes con Ana, no programa de Ana Quiro, e despois facíamos galas, e logo eu traballaba aparte, quer dicir, era todo traballar. Creo que nacín para traballar. E ao final, pois, o agotamiento me foi elevando a unha falta de sono, e esa falta de sono foi unha cadea de cousas que me levou a unha depresión bastante grave. Na cal me recomendaron que tiña que deixar totalmente os escenarios, todo ese tipo de... E logo foi cando coñecín ao meu marido, quería ter familia, e digo, pois é un momento. Aunque facía esporádicamente algún que outro programa, fun xurado de recanteiros, daquela, de Luar, imagínate, cando estaba en Touro, imagínate, xa choveu, nevou e fixo de todo. Pero e aí pois funme planteando de que tiña que cambiar. Que pasa? Que eu é algo que levo comigo, non? É algo que penso que me sale natural, entonces para mí non é realmente un traballo. É traballo cando hoxe que tes que andar a correr, que ves que vas que e dices, que cansado estou, pero que nada, que mañán collo un micro na man, como di meu marido, e xa te transformas e xa acabou o cansancio, non? Peor é cando termino, non? Que depois, ao mellor, métome no coche e cando salgo digo, non dou salida do coche porque estou estática. Pero, ben, quero dicir con isto que teño unha profesión que adoro e que eu penso que ainda teño un pouco de cordel todavía. Claro que sí. Bueno, falabas agora mesmo de Ana Quiro, non? Esa experiencia de traballar con ela, e para ti, Ana, foi moito, foi parte esencial tamén da túa primeira etapa, digamos, non só na tele, senón que tamén na música. Que foi ela para ti? Eu cando me fan esa pregunta, creo que respondín de moitas maneiras e todas veñen dicindo o mismo. Ana, para mí foi como unha nai. Teño que vamos a ver, o traballo dunha nai é poñerche as pilas e dicirche o bo e malo. Realmente teño que recoñecer que o traballo de Ana foi como unha nai. Foi unha persoa que me acolleu dunha maneira super majísima, que dixo, no, como teño timbre moi parecido dela, porque hai xente que cando canto con ela, es que cerrar os ollos e parece que as estás escoitando. Entonces ela me dixo, tens que vir comigo, porque así me axudas a facer as galas de verán, non? E así foi como empecé, e logo acabei no seu programa, e logo ela foi cando decideu deixar os escenarios, e quedeime un ano máis coa súa orquesta, con todo, pero bueno, aí xa foi cando eu empecé a acusar agotamiento, nada, tuve que facer un paréntesis na miña vida, que conste que foi unha persoa que me enseñou bo e malo, pero foi unha persona que para mí, eu sempre digo, e teño que ser sincera, que foi a miña plataforma, foi a miña... Porque non só en ese tempo me enseñou cousas, me dou a coñecer a xente, sino que cando caín, cando realmente tuve que retirarme, decía, non vou a volver á música, de feito é que non tiña pensado volver á música. Todo o que aprendín daquela que non daba sorbido, o estou facendo agora. Vas dosificando todo iso que fuches aprendendo. Agora estou me dando conta de todo o que antes aprendín, e vas sacando cosas, e realmente eu penso que teño
un pouco de forza cada día, pero forza hacia positivo. De feito, cando este disco, o meu marido me decía, pois para min é que é o mellor disco. E digo, hombre, sempre busco cosas moi diferentes, non? Pero sí que é verdade, porque vou collendo forza. Non é ao contrario de moita xente que di, que agora xa teño moitos anos e xa me dá igual. Non, eu non. Mentre este na música, teño moito que decir todavía. Bueno, Ana Quiro unha nai dende o punto de vista da aprendizaxe do persoal, non? E de todo o que viches en todo este tempo, pero falando da raíña da verbena galega como era Ana Quiro, supoño que tamén na parte musical... Temos, teño que decir que hai moitísimas voces galegas maravillosas, pero que nadie se confunda, que non habrá outra Ana Quiro. Como ela ningunha. É que non temos que repetir un Ana Quiro. Ana Quiro xa tuvemos. Ora hemos repetido a Rosalía de Castro en poemas, ou non temos que repetir a nadie. Personaxes irrepetibles. Hai persoas que fan maravillosamente ben, a música nosa galega ten moitísimo recorrido, e temos verdadeiras fermosuras en voces, en letras, pero Ana Quiro sempre vai a ser Ana Quiro, eso inconfundible. E na música, non? Ok, na música, como che influiu ela, ou que aprendiches dela na túa parte musical, máis alá de todo o que aprendiches de televisión, etc. Aprendes moito, en televisión aprendes moito. De Ana aprendín que hai que ser, primeiro, un mismo. Tens que ser moi generoso, pero a veces egoísta. Pero, ante todo, tens que ser tú mismo. Non podes ir disimulando o que sintes, todo o contrario. Cando estás cantando, tens que ser tú mismo. E en eso lo tiña moi fácil, porque eu realmente xa digo, moitas veces estou cantando que non teño enerxía ninguna, estou me recordando cando realmente eu quería ser cantante, e subía as maceiras para decir, estou aquí, un grito, non de... E xa que o teño, como que me vou a decaer? Aí me le volvo a levantar. Esa é a miña... Entre eso, as vocecitas de Ana cando decía, nadie te puede ver, aí, no, tú tens que ser a máis bonita, a máis espléndida, a máis sonriente, a máis buena. Tú cando sales ao escenario, tens que darlo todo teu, non pensar en disimular, ni moito menos, é ser ti misma. E creo que o estou conseguindo. Bueno, ainda me queda algo, pero o conseguirei antes de retirarme. Ana Quiro sempre presente, non? Aí na túa trayectoria e na túa vida persoal, non? Como unha referente. E a día de hoxe, non? Víamos antes, neste último traballo, por exemplo, que Galicia é unha inspiración, pero no persoal, ademais da familia que nos comentabas antes. Non sei se cadra outros músicos, outros cantantes. Quen te inspira a día de hoxe para seguir traballando? A mí na miña vida musical, me acordo que a primeira vez que subín ao escenario me encontrei con unha persoa maravillosa que posiblemente coñezades todos, Enzo Ferrando. É unha persoa que foi a primeira persona que colleu a miña man, que agora, por certo, lle mando un besazo enorme, que está pasando por unha enfermedade bastante, bueno, pois a que temos moitísimos alrededor, lidiando aí con un cáncer, pero me acordo moito de esa persona, e tamén me enseñou moito esa persona. Por qué? Porque tú, cando queres realmente facer algo, non te fijas en xente que non te chama atención, senón en xente grandísima, que sempre soñas con chegar aí. E por que non? Hai que soñar, por que non? Eu xa conseguí moitos sueños dos que tuven, así que por que non? Moita xente. Realmente hai grandísimas, o que che decía antes, hai grandísimas voces, grandísimas persoas neste mundo musical aquí en Galicia, que non temos nada que envidiar ao resto, e que a donde hai que mirarse, o que tens que mirarte é un bo especho, un bo marco, despois está poñer moito dunha parte, claro, normal, pero bueno, poquinho a pouco. Algún día, a ver, eu conseguirei, conseguirei chegar onde eu quero chegar, pois retírome. Aí está, que tamén é importante, non? Tamén chegar ese momento. Algún día chegarei. Oye, mira, aí xente, agora non me acordo,
Ai, como se chamaba? A que cantaba... bueno, pues no, pues ahora non me acordo, con 92 anos, que se foi hacia México, a que... la del último trago. Ai, non sei, Ai. aí me pillas. Pues además grabei eso con Juancho, con Juancho de Dúo Gala, e tiña 92 anos encima do escenario, así que faltame uns poucos. Uns cantos aínda, Bueno, uns poucos. Bueno, polo que estamos vendo, sempre ben rodeada Marieta, como contábamos antes, sempre ben rodeada tamén no seu último traballo nese disco que ten diferentes colaboracións das que xa falábamos antes, entre eles ese grupo da estrada, os Lóstregos, con esa canción Tes que facelo o camiño. Se che parece, imos rematar o programa precisamente amosándolle a nosa audiencia pois ese traballo, resultado dese traballo, desa colaboración que fixo Marieta cos Lóstregos, pero antes de poñer o videoclip e de marchar, temos que brindar, Marieta. Que maravilloso, ademais, ca sede que teño. Te decir eu, ademais presta, porque con esta calor, nada mellor que unha copiña de Martín Kodax, foi un placer e nada, moitísimas grazas. Aquí estamos. Un placer.
Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax e Concello de Sanxenxo.